Un poquinho o motivo da xuntanza con o grupo de gandeiros da provincia de Lugo, a principal provincia produtora de carne e a principal provincia tamén de membros de ternera galega. Facémolo nun momento aparentemente bo, no senso de que se está batindo récord de precio, produto de circunstancias da que non temos especial mérito, no senso de que houve unha caída importante del número de animales no conxunto de Europa e que se abriu unha vía de exportación importante tamén para o mercado de África. E todo fai pensar de que estamos nunha situación de bons precios de mercado que se pode prolongar nos próximos 2 ou 3 anos. Probablemente poucas veces se dan estas circunstancias de que o sector se poña a plantear modificacións e necesidade de cambios nun momento de bons precios, porque casi sempre nos poñemos a facer as cousas cando van mal. E, polo tanto, vamos a poder ter elementos, vamos a facer hoxe aquí, que a semana que ven cos gandeiros de Coruña, para plantear 3 ideas que, ao noso modo de ver, deberán preocupar no sector da carne. A escasez que se está dando en toda Europa tamén se está dando en Galicia, pese aos precios, hai unha caída importante de número de explotacións e as grandes que crecen non dan coberto a caída das pequenas, pasa algo parecido ao que está pasando tamén no leite. Por lo tanto, nos fai pensar que pese aos bons precios e a falta dese incremento de produción, pese a demanda, pois temos que facer algo máis no sentido de mellorar as explotacións que temos e ver como resolvemos os 2 problemas fundamentales que estamos tendo. Un é da edad elevada dos titulares de explotación e outro deles é o de mellorar os costes de produción, porque temos encima unha amenaza nos próximos meses que non sabemos como se vai a concretar no consumo español, que é a entrada de carne produto do acordo de Mercosur, que pode supoñer unha nova competencia directa a unha carne de calidade como a de ternera galega. O segundo dos elementos que queremos aproveitar para reflexionar, e que lle agradezco moito a presencia a conselleira hoxe aquí, é que os gandeiros de carne, aparte de producir unha carne de excelente calidad, fan un traballo medioambiental e territorial de xestión de territorio. A desgracia da vaga de lumes que acabamos de ter nos fan colocarnos nunha posición de que haxa unha sensibilidade política, pero tamén no goberno, para poñer en valor ese papel que fan as explotacións gandeiras. E ese papel ten que ser doble. Primeiro, para permitir establecer os verdadeiros cortalumes naturales, que é o pasto que fan as vacas e que permite romper esa continuidade de monte, pero tamén o papel que o agricultor e o gandeiro que vive no territorio, cando hai lumes, pois moitas veces está desaproveitado. Está desaproveitado no sentido de que é un elemento que se debía incorporar nos servicios de extinción, porque é o que mellor conoce o territorio onde se está, e segundo, porque ten probablemente ao longo do ano maquinaria e tempo libre para poder incorporarlo aos traballos de limpieza e de prevención que é como que realmente queremos facer. E o terceiro dos elementos que queremos trasladar tamén nestas reunións é que, agora que a demanda non é que queiramos incrementar o precio, porque calquer incremento desmesurado pon en cuestión tamén o consumo, o que sí queremos é que as subidas e baixadas de precio teñan uns componentes medibles, objetivables. E, por lo tanto, parece que é necesario que haxa un observatorio de precios, que haxa unha mesa de precios real que permita que, cando o mercado demanda, eses incrementos sean objetivables. É moi difícil manter un precio digno en ternera galega se o 65% da ternera galega consumimos aquí en Galicia e non buscamos eses mercados fora que poden pagar ese plus. Non podemos permitir que neste momento a propia distribución galega teña cautivo un precio por debaixo dun precio general da lonja de Binéfara ou da de Salamanca. Entón, nese sentido, de buscar criterios objetivables para a mención de precios é algo tamén no que queremos traballar ca distribución, ca industria e tamén ca consellería.